A reforma da Praza de Abastos de Cambados semella o conto de nunca acabar, pero desta volta parece que comeza a verse a luz ao final do túnel. Tras case unha década a voltas co proxecto e co Plan Especial de Portos encarando xa a súa última fase, o Concello quere reactivar canto antes este asunto. O Goberno local reuniuse co Conselleiro de Emprego e Comercio, que trasladou a vontade da Xunta de manter o financiamento comprometido pro mercado, xunto con fondos do Goberno Central. Fomos a plantexar, agora que o Plan Especial do Porto está xa na súa última fase, pendiente nada máis que de un informe técnico, pois que reactivar a construción da Praza de Abastos e, sobre todo, a finalidade principal era ver se se mantén ese compromiso de financiación que tiñamos conveniado en ese convenio antigo. A resposta foi favorable por parte da Administración. Eles nos deron algunhas indicacións. O primeiro é facer un estudio de diagnose da situación actual da Praza de Abastos e hacia onde queremos que vaya. E parece que todos queren que vaya pro mesmo lado agora, en vez de apostar pola construción dun novo edificio, sei que a todos coinciden en que o mellor é rehabilitar o actual mercado. Son partidarios de que en vez de unha nova edificación se arranxe a Praza de Abastos actual. Opción que nós, dende logo, non descartamos. Por qué? Porque o proxecto que hai, de todos modos, habría que remodelalo. Primeiro, porque as alturas que ten, ese proxecto foi feito antes do Plan Especial, é dicir, non sería encaixable dentro do actual Plan Especial, e tamén porque, a Praza de Abastos que temos realmente non ten un valor patrimonial que ao mellor pode interesar conservar. Por outra banda, o Concello tamén está a facer xestións para avanzar na ampliación do polígono de Sete Pías, un proxecto que precisa de cambios urbanísticos. Das posibles solucións, a proposta da Xunta é que o Concello faga unha modificación puntual das súas normas subsidiarias. Nos recomendaron que formos por esta segunda vía, por ser moito máis áxil e máis fácil de tramitar. Non lle viron ningún inconveniente, dado que o parque empresarial non está afectado por nada, nin por patrimonio, nin por augas, entón calculan que podría ser un trámite relativamente rápido dentro da lentitude que teñen os trámites burocráticos nos que interveñen varias administracións e, nos vamos a decantar por esa vía. Agora contactarei de novo co delegado de Zona Franca para asinar o convenio e poñernos en marcha. A idea é poder ampliar o polígono en máis de 230.000 metros cadrados.